Co obxectivo de achegar a vendima á cidadanía e poñer en valor o produto galego, a Praza de Abastos de Pontevedra colle estes días unha cata de viños e uvas. Unha iniciativa que surdiu na viñoteca do mercado e que se prolongará ata esta fin de semana. Esta cata de uva de viño está organizada polos meus jefes, Roberto Rivas e Miguel Otero, que temos esta viñoteca aquí en Pontevedra, no mercado, e tamén temos a viñoteca de Santiago, no mercado tamén. Entonces é unha iniciativa apoiada pola Asociación ao Mercado de Pontevedra para poñer un pouco en valor que estamos en vendima en Galiza. Entonces tratar de que achegar esa vendima un pouquiño á xente. A cata está formada por uvas de 10 castes galegas e os seus correspondentes caldos monovarietais. A cata consiste en probar primeiro as uvas e despois o monovarietal de cada uva. Entonces o que se produce é unha explosión de olores e sabores en boca que se potencia moitísimo o viño. É dicir, é unha cata moi interesante para recoñecer as diferentes castes que temos en Galicia. Este é o segundo ano que se celebra esta cata de viños e uvas no mercado. Todos os que queiran asistir poderán facelo en horario de 12 a 2 e de 8 a 10. Como non podía ser de outro xeito, o evento está adaptado á normativa anti-Covid. Están todos benvidos, por favor que sean maiores de 18 anos, pero sí, convidamos a todo o mundo. No mercado ademais temos unha ventaxa moi grande que é o espacio que temos entre mesas, é dicir, hai prácticamente 5 metros entre mesa e mesa, é dicir, dando moita seguridade. Está moi ventilado, é un espacio moi amplo e eu penso que a xente pode estar ben segura aquí.